Após séculos de estarmos de costas viradas, já era hora de nos falarmos e de nos ouvirmos. Aqui começa o Galiportos, Galiza e Portugal, voz a voz. Un, dos, e un, dos, tres, sí! Vídeos permite-se, em casos como este, retirar as árvores abatidas com o mínimo de impacto no ecossistema ribeirinho. Muito bem, muito bem. Vá, linha, um passo. Ai, muito bem, bonita. A tração animal permite-nos, de facto, intervir de uma forma muito cirúrgica, escolher as árvores que são para abater pela sua decrepitude, pela sua localização, pela sua facilidade de retirar e, portanto, retirá-las sem intervir praticamente no ecossistema, o que não era possível se tivéssemos de meter aqui os meios mecânicos pesados que eram necessários precisamente para remover este género de troncos. Para que o trabalho corra bem, temos que utilizar animais como a Lola, animais fisicamente capazes, mas também mentalmente capazes, ou seja, animais que o trabalho que se faz com eles seja um trabalho que é feito em harmonia com o operador e com o animal. Obviamente a Lola pertence a uma raça, é um cavalo ardenê da zona da Bélgica, são animais que foram selecionados ao longo do tempo para poder fazer trabalho em floresta. A Lola está perfeitamente como peixe na água neste tipo de trabalhos. O que me diz a mim, obviamente, como operador. Mellora a calidade do solo e beneficia as cepas. Ese é o motivo polo que Lázaro Moreno, propietario de Adega Laudes en Cenlle, decidiu introducir de xeito experimental a tracción animal para labrar as viñas. Un método menos invasivo que xa empregan noutras zonas cunha fonda tradición vitivinícola como a Rioxa ou Francia. Por agora tan só usa animais nos tres viñedos cos que elabora o seu viño máis exclusivo. Para levar a cabo os traballos conta con Rodrigo Gómez e a súa mula Trigueña. Foi a través da Asociación Galega de Tracción Animal como se iniciou nun oficio que di foi evolucionando e conta cada vez con máis demanda. Eles xa estiveron traballando en distintos puntos do estado. Que dicía G24.gal, baixo o título "Unha adega do Ribeiro aposta pola tracción animal para traballar as viñas", e co subtítulo de "Volver aos animais é un método menos invasivo que xa empregan noutras zonas como a Rioxa ou Francia". G24.gal escribía isto na súa web o 7 de febreiro de 2025. Antes escoitábades un corte tamén sobre o uso da tracción animal aí con o João Brandão do Instituto Politécnico de Bragança, falando, como dicimos, desta técnica milenaria. Benvidos. E benvidas. Eu son Germán Estévez, xa sabedes, o xermano á portuguesa, e aquí estades nunha nova edición do Galiportus, esta vosa xanela galaico-portuguesa, falando de cuestións que nos achegan a un e outro lado do Miño. Hoxe aquí estamos, como sempre, nos estudios de Radio Allariz no 107.2 con Carlos nos mandos técnicos. Hoxe falamos dun tema que nos interesa e que nos achega aínda máis a galegos e a portugueses. Hoxe falamos de tracción animal, case nada. Un, dos, e un, dos, tres, sí! Estamos nos estudios xa falando desta temática, estamos con Bernardo Carreiro de Ramirás, prestador de servicios forestais e de tracción animal, propietario aí de tres burros e un mulo que son os seus compañeiros para este tipo de traballos. Benvidos á radio, a túa casa, Bernardo Boas. Hola, bos días. Moitas gracias por a invitación e darnos a oportunidade de visibilizar un pouco a tracción animal. Moi ben, o placer é noso recibirte aquí. Tamén está á miña dereita, tamén nos vai axudar aquí na conversa, veciño e amigo, señor don Marcos Pateiro, labrego con experiencia, moi interesado en todo tipo de temáticas, ten traballado no campo e no monte, tamén en cuestións relacionados evidentemente co forestal. Benvido, Marcos. Hola, bos días. Aquí estamos pa recordar máis ben a xuventude e a infancia, xa que ahora nós, por desgracia, xa non temos animales de tracción na casa. Falamos agora de todo iso, tamén vamos completar, como sempre acostumamos facer coa nosa chamada a Portugal, falaremos en breve con João Rodríguez Brandão, aí de Paredes de Coura. Comezamos por Bernardo, un pouco o impulsor desta idea e deste programa, ou un dos impulsores da idea e do proxecto de tracción animal. Para quen estea escoitando non teña nin idea, Bernardo, que é isto da tracción animal? A ver, a tracción animal, moi resumido, é traballar con animais e aproveitar a enerxía dos animais para levar a cabo labores, pois xa sexan pois de porteo, de carga ou de tiro, en ámbitos como agricultura, forestal ou de porteo, simplemente. Uh -huh. Falamos de dúas asociacións que se encontran, agora falamos evidentemente de todos os servicios, traballos e demais, mais hai un punto de unión que nos gusta así pois un pouco nomear aquí ao principio do programa. Dicimos que hai dúas asociacións que son APTRAN, Asociación Portuguesa de Tracción Animal, e AGATRAN, Asociación Galega de Tracción Animal, non? Digamos que un pouco aí esa conexión que tanto nos gusta. Sí. Contanos un pouco como están as cousas, de onde parte cada unha. A ver, esto xa, bueno, a APTRAN creo que xa leva 15 anos funcionando, a Agatran sí que leva menos, leva 6 anos ou así funcionando. Son as dúas asociacións que existen no noroeste peninsular. Tampouco hai moita xente que se dedique a este tipo de servizos, que traballe na tracción animal, e todo empezou con esas dúas asociacións. Por un lado foi David Outeiro, por o lado galego, por Agatrán, e por o lado de Portugal foi Joao o fundador da asociación portuguesa. O ser moi pouca xente, o que tiñamos que unir era un pouco forzas. Empezáronse a facer cursos de formación e distintas actividades para visualizar a tracción animal e intentar buscar xente que estuvera interesada para recuperar esa tracción animal moderna, que chamamos, porque xa ten unhas diferencias que a tracción animal anterior, e crear unha profesionalización do sector. Con esos primeiros cursos empezamos a formarnos e de aí foi donde naceu ese primeiro grupo de traballo, o equipo de traballo que temos, que é o Currobur, que é un equipo galaico-portugués, como decimos nós, que temos unha parte de xente portuguesa e outra parte pro lado galego. E que ano falas, máis ou menos? Pois eso empezou por o ano 2020. A Gatrán xa levaba desde o ano 2010, 2015, Joao xa levaba tempo en proxectos de recuperación de razas autóctonas como o burro mirandés, que é moi pareciao zamorano leonós do noso lado da raia. A partir de aí foi cando decidimos que xa podíamos ter un equipo mínimo e empezar a prestar servicios e empezar a profesionalizar o servicio. Todavía continuamos con formación e cunha sensibilización, participando incluso tamén en exhibicións para visibilizalo, pero ahora xa comezamos a arrancar ese camiño. E o bo é que a raia para nós é algo que, bueno, é un límite ficticio ao final a nosa afinidade cultural tamén favorecía todo, o único que nos diferenciaba como quen di é a franxa horaria, principalmente esa hora que temos de diferencia. Ademais, o norte de Portugal e Galicia comparten moitísimas similitudes como o minifundismo e o traballo con tracción animal que se fixo hasta fai 5 décadas. Estamos falando de fai 50 anos que foi prácticamente cando se empezou a deixar, sobre todo por o tema da mecanización contaminación, os tractores, e o combustible fósil. Xa lle preguntamos dentro duns minutos tamén a Joan sobre estas cuestións. Mais, coméntanos, Bernardo, para que traballos é viable toda a cuestión da tracción animal? Porque alguén nos estará escoitando e estará dicindo, bueno, xa están aquí catro loucos falando de que hai que recuperar o traballo do animal cando eso é un, digamos, algo dos nosos avós cando non podían outra cousa, non? A ver, os ámbitos nos que traballamos principalmente son o ámbito forestal, principalmente sacas de madeira ou eliminación de plantas invasoras ou outros traballos de conservación do medio, e despois en agricultura, temas de porteo. Tamén facemos algún traballo, pois, en temas de ecoturismo, por exemplo, facemos burrandainas, que son rutas nos que temos como compañeiros os burros que nos axudan a portear as cargas. Pero principalmente a maior parte do traballo que facemos é forestal. Tamén agora a nivel de agricultura estamos empezando moito na viña, xa se había empezado na Rioja, que se están traballando máis ou menos sobre 20 hectáreas entre tres persoas, e agora está empezando en Galicia. Empezamos pola denominación de orixe do Ribeiro, pero agora tamén está traballando unha hectárea media na denominación de orixe de Monterrei. Este tipo de traballos, digamos que tanto na viña como no monte, coméntase que son, sobre todo, moi efectivos e que teñen un baixo impacto no medio ambiente, non? Claro, un pouco o rexurdir da tracción animal está moi relacionado con eso. Por un lado, o nivel de castigo que tiñamos sobre o medio ambiente, sobre os solos, que estábamos levando a unha situación de incluso de desertificación por o mal uso, incluso explotación en exceso, pois por abonos minerais, principalmente foi desde a aparición dos abonos dos combustibles fósiles e todos os seus derivados. Entonces, por un lado, ven pola mellora do medio ambiente, dos solos e dos mellores de sistema de agricultura, como a agricultura regenerativa, e por outro lado tamén por unha transición enerxética e unha menor dependencia de combustibles fósiles e terras raras. Ao final é outra forma de enerxía, é un sistema de enerxía ademais verdadeiramente renovable, sin ningún tipo de dependencia exterior nin de insumos exteriores. Entonces por aí vai un pouco por onde pode ter cada vez máis futuro isto. Porque ao final necesitamos vivir ou mellor dito, ser máis sostibles co medio e ser máis independentes ou menos dependentes do exterior, tanto en insumos como en outras historias. Estamos así facendo un pequeno, non, unha pequena visualización, un panorama aí xeral da cuestión. Que animais nos valen para a tracción animal, Bernardo? A ver, hai varios tipos. Nós principalmente traballamos con burros, mulas e cabalos, pero en Galicia e no norte de Portugal principalmente traballouse toda a vida con vacas. Exacto. Vacas e bois, principalmente por eficiencia, porque ao final pois daban carne, daban leite, xeneraban abono, incluso quentaban as casas. E tamén por un tema de pastos. Aquí tamén se utilizaban moitísimos burros, pero era raro ver cabalos de tiro, porque o cabalo de tiro necesita moito máis alimento, moita máis auga, por exemplo, nas zonas de interior de Galicia, pois, por exemplo, no brao os pastos agostan. Quizáis no norte de Galiza sí que houbera condicións, por exemplo, por centro Europa se utilizaba moitísimo o cabalo de tiro. Aquí quizáis máis as vacas, porque hoxe en día non estamos traballando con vacas, pois principalmente porque non sabemos traballar con vacas, porque xa non existe prácticamente xente que sepa ensinarlle os animais. Moitas das vacas aprendían con outras vacas que xa sabían, e eso todo perdeuse. Ni sequera hai razas que se foran seleccionando pois para traballos de tracción animal. Entonces, por eso sí que está na nosa mente volver a recuperar a tracción animal con vacas e bois, pero ahora mismo estamos traballando principalmente con cabalos, mulas e burros, dependendo un pouco que tipo de traballo. Por exemplo, traballos forestais son mellores as mulas e os cabalos por as súas potencias, pero en traballos de horta un burro pode traballar perfectamente e co minifundismo todavía son mellores porque ocupan menos espacio e aproveitan mellor os espacios. Para que nos estea a ouvir e pense que isto que é algo moi pequeno e moi pois digamos particular, comentábanos Bernardo off the record que había traballos xa feitos en certos lugares de toda a eurorrexión potentes, como é a Serra do Xistral, onde xa se recuperaron turbeiras, no Xerés para eliminación de invasoras, aquí na raia no parque transfronteirizo, restauración do ecosistema autóctono. Tamén no espazo natural do Corno do Bico, cun un proxecto denominado Live Wolf, eliminando árbores en zonas de especial protección, e tamén en zonas de castelos e castros, no propio Barcelos e Famalicão, falaremos despois con João. Digamos que xa no espectro da eurorrexión, a norte e a sur do Miño xa temos, nestes anos todos xa temos traballos potentes, é dicir, xa, bueno, traballos de particulares, traballos tamén a nivel de concellos, de un pouco por onde van os tiros. Sí, principalmente os traballos son a nivel de administración. No caso da viña non, son máis a nivel particular, pero a nivel forestal e de conservación do medio principalmente son da administración. Tamén por os modelos. Ahora estamos empezando a traballar tamén con comunidades de montes para empezar a xestionar, pois, por exemplo, na nosa comunidade de montes, a eliminación das mimosas, das acacias, fíxose con tracción animal, con a axuda da mula. Entonces, ao final, o impacto que tes no medio é mínimo e o resultado é óptimo. En dúas mañás arrancamos prácticamente 1000 metros cuadrados de mimosa da que non resurgiu, da que non rebrotou. Non hai ese estallido eliminar de raíz, o único que vai resurgindo é a que é de semente, pero é moito máis fácil de controlar. E ao final a zona, aparte era unha zona delicada que estaba unha capela ao lado, e se metíamos maquinaria, o destrozo podía ser bastante importante, que todo ten solución, pero non había necesidade. Con un medio como a tracción animal podía facer exactamente o mismo traballo, moito mellor e incluso máis económico. Ahora estamos empezando a valorar eso incluso para sacas máis selectivas, porque nas plantacións en extensivo de piñeiro pois é moi fácil meter procesadoras, pero hai zonas donde non dan traballado e incluso chegado a un estadio na plantación, o interesante é poder seleccionar árbores e non facer cortas a feito para manter, pois, por exemplo, un sistema de coberta continua no monte e ter montes máis vivos. Marcos, podes intervir cando queiras, se non despois, unha vez que falemos con João tamén, aí na pequena tertulia final, eu sei que este tema que che vai encantar, porque falar de xestión forestal e verche a cara xa é saber que damos co demonio, é dicir, estaba falando Bernardo das mimosas, das invasoras todas, desas sacas, é dicir, claro, hai moitísimo que xestionar, non se está xestionando, lévanse anos facendo moi malas cousas, e evidentemente a tracción animal non vai solucionar todos os problemas que veñen de atrás, mas bueno, son iniciativas moi interesantes. A tracción animal aparte non é só que nos solucionen eses tipos de traballos, que é super necesario, sobre todo pa xente que non queira depender dun tractor, os gastos que implica, é un aforro total, é o que dicía Bernardo, é enerxía pura e dura, fácil de manter. Que nos aporta? Que hai que limpiar terreo. Cada animal de tiro necesita unha hectárea mínima, necesita un tipo de mantemento e necesita un tipo de cuidados, pero sobre todo eu penso que é eso, non é só o que limpan, é o que non vemos, o espacio vital que necesita cada animal pa poder sobrevivir donde precisamente estamos abandonados. Uh -huh. E é compatible, pregúntovos aos dous, un pouco aí está o equilibrio, non? A balanza entre quen ten un tractor, isto como a todo, non? Os choques aí de as friccións entre, bueno, a cuestión da maquinaria, non? Quen ten un tractor e quen quere optar por este tipo de dinámicas coas que tamén se pode dignificar o entorno e dignificar o propio medio e o traballo da persoa e o benestar animal, que agora falamos un pouco de todo iso. É compatible tracción animal e maquinaria? Sí. Cando sabemos que a maquinaria, como comentaba, nos últimos 50 anos foi exponencial, bueno, e antes, e o traballo animal foi a menos? Sí, pero é totalmente compatible. De feito, debería ser como un complemento ou unha alternativa, pero perfectamente podes ter un tractor para traballar nunha serie de traballos e despois ter a tracción animal pois para fincas máis complicadas que non podes entrar con maquinaria ou para a xestión do bosque dunha maneira menos agresiva que cos tractores. Que pasa? Evidentemente non vas excluir os tractores nin deberías excluir a tracción animal. Houbo unha época que se empezou a facer, pero hoxe en día estase vendo que en moitos casos foi contraproducente. E despois en rexións como en Galicia aporta moitísimo máis beneficio que pérdida, porque ao final hai moitísimos terreos que non podes acceder de outra maneira, e montes e orografía que os cabalos sí poden acceder. Cabalos, burros ou... Que pasa? Que obtuvemos como unha especie de espexismo de combustibles fósiles moi baratos, maquinaria subvencionada, pero as cousas tamén poden cambiar, porque ás veces levamos 60 anos con este cambio e por o que vemos tampouco foi todo bo, sobre todo co tema do caso do medio ambiente, porque ao final estamos. pasando moita factura ao noso medio, que é o que nos dá de comer. E ademais, despois temas como a pérdida da soberanía alimentaria, que ahora estáse volvendo a intentar a recuperar esa soberanía alimentaria, xa non só por a nosa supervivencia, senón por todo, incluso por salubridade e por loita contra os incendios, un pouco tamén o que decía Pateiro, que ao final estos animais o beneficio é múltiple, por un lado generan abono, por outro lado generan ecosistemas máis tamén e zonas máis limpas en torno aos pobos, e despois unha xestión do medio que non se estaba facendo pois porque simplemente non había acceso ao monte, entonces deixábase de atender pois porque non había medios. Incluso despois cousas como por exemplo na nosa zona estamos intentando recuperar unha antiga levada, para recuperar, son 3 quilómetros de levada e non hai acceso con maquinaria desde ningún punto, habría que facelo a mau. Entonces aí estamos plantexando de utilizar a tracción animal pois para meter os tubos, para meter o material que necesitemos, e incluso para limpiar o cauce con tracción animal, con unha serie de ferramentas que vamos, que, como quen di, fabrícanse a medida, pois para limpar os cauces e todo eso sen necesitar tanta mau de obra, porque hoxe ademais outra das cousas que temos no rural é ese abandono e falta de maus. Entonces a tracción animal tamén nos pode axudar. Vemos esa imaxe sempre non? Dos anos 60, 70, 80 co campo traballado, agora queixámonos dos incendios e de moitas outras cousas, dese abandono do rural e víamos esa foto clásica esas imaxes que nos veñen tamén dos nosos pais e avós, para os que xa temos uns anos, e vemos ese declive, non? Vemos un pouco esa inercia tan negativa, claro, cabras, vacas, pateiro, ovellas, pois un pouco preparando o monte, pois que pastaban, non? E despois a cuestión da tracción, non? Salvando un pouquiño aí as distancias. Eu sempre penso que é máis cousa de mentalidade. O que dicía el, chegou o tractor, chegou esa furia, pero nós no noso caso a explotación non daba pa o tractor, entonces tiñamos unha vaca de tiro. E esa vaca complementábanos o que estábamos falando, o de sacar grandes toradas, non as sacábamos con ela, non necesitábamos que ela levara ese esforzo, pero si sacaba a rama toda do monte, sí que nos axudaba a carrar o millo, sí que nos axudaba a carrar puntuales días ca erva, porque tirabas de tractor e outras veces tirabas dela. E sí que se nota a falta dun animal de tracción na casa cando non o tes. Cando de repente dependes dun tractor pa todo, de estar necesitado. E ese sentido de abandono ahora é pior, porque ahora non hai tractoristas. Ahora xa chegamos ao extremo de non hai animais de tiro, pero en moitas zonas xa nin quedan tractoristas pa traballar. E os tractores que hai moitas veces pa poder traballar son tan grandes que non collen nin polos propios camiños, porque non todos os concellos teñen a suerte de poder ter a parcelaria. Entón o que nós chamamos os camiños de carros. E a un camiño de carros cun tractor grande son balados ao chao. Sí. Claro, é, como se dice, a pescadilla que se morde a cola, non? Sí, exactamente. Unha cousa non vai e a outra non acaba de arrancar. Continuamos agora, falamos xa con Portugal, vámonos a Paredes de Coura, penso que nos comentábades, falamos xa con João Brandão. E aquí continuamos no Galiportus con Marcos, con Bernardo falando de tracción animal e estamos xa en Paredes de Coura co señor don João Brandão Rodríguez. João é o presidente, a ver que me comentaban antes por aquí un pouquiño a cuestión toda de João, o presidente da APTRAN, efectivamente, da Asociación Portuguesa de Tracción Animal, e tamén bueno, é veterinario como tal e director de Benestar animal de Donkey Sanctuary. Contanos un poquiño todas estas cousas. Boa, João, benvido. Bom día, muito obrigado. Que é isto da Abtran e que é isto de Donkey Sanctuary? Bem, começando pelo final, o Donkey Sanctuary é uma organização internacional para a qual eu trabalho como responsável pela questão do bem-estar. Trabalha com burros e mulas em todo o mundo, mas na verdade hoje o tema que nos traz aqui é a minha outra vida, digamos assim, como pessoa que se dedica a promover a tração animal moderna e por isso sou um dos responsáveis da Associação Portuguesa de Tração Animal. É uma associação não governamental com 14 anos de existência e que desde que se formou em 2012 se tem dedicado a promover o uso correto e responsável de uma tração animal moderna, tendo o bem-estar animal no centro da atenção, mas de facto mostrando que a tração animal é uma solução muito interessante quando falamos de técnicas de baixo impacto, tanto para a agricultura como para a gestão florestal, como para a vinha, como enfim, um conjunto de áreas onde a tração animal se assume como uma opção muito, muito interessante. Uh -huh. Xa fomos falando aquí dunhas cantas cousas, João, xa nos foi comentando Bernardo aquí do lado galego un poquiño como era o estado da cuestión. Sí que me gustaban preguntarche varias cousas, están aquí eles tamén para intervir cando eles queiran. Que lle dicimos á xente que bueno, que un pouco por descoñecemento, pois critica o propio benestar animal, é dicir, estes animais sufren, pois pola propia xenética tamén, digamos que lles fai ben traballar, un pouquiño como é a cuestión aí a nivel do animal. Bem, essa é uma pergunta muito interessante e eu fico muito contente que a tenham colocado. Se a tração animal, como tantas outras atividades, for bem feita, se a seleção dos animais for criteriosa, se o cuidado dos animais for criterioso, se a forma como as pessoas que trabalham com os animais os entenderem como parte da equipa e trabalharem lado a lado, codo com codo, com estes animais, os animais desfrutam daquilo que fazem. Há energia acumulada, há vontade. O trabalho, sobretudo, o trabalho florestal é um trabalho muito desafiador, porque nenhum tronco é igual ao anterior. Os animais são os que vão na frente e são eles também que tomam muitas das decisões, ou seja, há um estímulo mental muito, muito forte para os animais. Agora, sem dúvida nenhuma que a tração animal pode ser bem feita, respeitando a dignidade, os limites físicos, os limites mentais dos animais, ou pode ser muito mal feita se nada disto for tido em conta. Ou seja, e há de facto situações que são muito criticáveis, mas eu quero que fique claro que nessas situações criticáveis, e é muito normal que as pessoas dizem, esta situação é má e é tração animal. Bem, esta situação é má e é maltrato animal. E eu sou o primeiro a denunciar, porque realmente uma situação má, uma tração animal, como qualquer outra atividade mal feita com animais, há gandeiros que são muito bons a tratar os animais e há gandeiros que são muito maus a tratar os animais. Há donos de cães que são muito bons e há donos de cães que são muito maus. Ou seja, tem sobretudo a ver não com a atividade, mas com a forma como essa atividade é feita. Uhum. E nós temos, desde o princípio, a pôr o bem-estar animal e a perspectiva do próprio animal no centro daquilo que fazemos. Uhum. E realmente as críticas são naturais, as dúvidas são naturais e aquilo que nós fazemos sempre com aquelas pessoas que querem ouvir e que têm interesse, eu não tenho problema nenhum de gastar o tempo, que não é perder tempo, de gastar o tempo que fizer falta a explicar aquilo que eu faço. Preciso que do outro lado haja alguém que queira ouvir. Muitas vezes as posições mais radicais baseiam-se num monólogo. As pessoas dizem o que têm a dizer e não querem ouvir de volta. E eu aí também acho que a idade já vai, apesar de não ser muito velho, mas a idade já me vai dando as ferramentas suficientes para escolher as batalhas. E, obviamente, quando há interesse por parte das pessoas de compreender aquilo que nós estamos a fazer, tenho todo o tempo do mundo para o poder fazer. Quando vejo que não há interesse e é uma crítica gratuita, pois também continuo a minha vida e já está, porque também sinto que do outro lado não vou conseguir mudar nada. Claro. E isso realmente é importante tamén ter en conta. Uh -huh. Interese é o que temos nós por escoitarte, João. Como conseguides que estes animais, os burros, as mulas, os propios cabalos, falades de cabalos ardaneses de diferentes razas autóctonas tamén aí nese traballo de recuperación da raza autóctona, como se consigue que o animal vaya contigo ao monte, á viña e faga X traballo? Para os que non temos nin idea, coméntanos un pouco, João, que traballo hai detrás tamén para ese adestramento, ese treino que falades á portuguesa? Essa é uma pergunta recorrente e a minha primeira resposta é sempre a mesma, com muito carinho. É muito importante que haja muito carinho. São seres vivos, são seres sentientes, são animais que compreendem muito à sua maneira, compreendem muito o mundo que os rodeia, e nós temos também que ter isso presente. É, É muito normal na natureza humana, só há aquela opção, não é? Na natureza humana que é ou nós estamos corretos ou eles estão enganados. E quando conseguimos desconstruir isso e conseguimos pôr-nos ao nível do animal, compreender um pouco a forma como eles veem o mundo e utilizar todo esse conhecimento no processo primeiro de entrosamento com o animal, no processo depois de habituação aos arreios, às ferramentas, e começar sempre de uma forma gradual e não nos esquecermos nunca que ao nosso lado não está uma máquina, está um ser sentiente, e fazermos as coisas bem feitas, com muita coerência, com muita consistência e tendo sempre presente isto, o trabalho flui. Obviamente, há muitos, muitos, muitos trabalhos de séculos feitos por todos os criadores e por todos os utilizadores que vieram antes de nós, que fizeram um trabalho absolutamente extraordinário na seleção dos animais com determinadas características. Não havendo neste mundo rural galego, neste mundo rural português ou de por essa Europa fora, conhecimento científico, havia um conhecimento empírico brutal em que as pessoas sabiam que o animal mais tranquilo era o que deveria ficar em casa, que a égua ou a vaca mais tranquila era as que deviam criar para que as crias fossem mais tranquilas. E isso fez, claramente, com que as nossas raças autóctones, por exemplo, fossem animais absolutamente extraordinários de trabalho. Infelizmente, nos últimos 50, 60 anos, o paradigma mudou muito pela entrada de outras raças e porque a prioridade deixou de ser o trabalho e passou a ser a carne ou o leite ou qualquer outro aspecto. Mas, de facto, no trabalho que nós fazemos com os equídeos, a seleção de animais e a escolha de animais tranquilos, com bom caráter, com boa forma física e com boas formas gerais de fisionomia, porque obviamente quanto melhor conformados forem, menos probabilidade de lesões há. E depois esse trabalho consistente e coerente é o que faz com que depois o trabalho flua. Pois, na verdade, o trabalho faz o resto. Quando estamos horas e horas e horas e horas e horas e horas lado a lado, a coisa flui naturalmente. Uh -huh. João, desde o noso eurocentrismo habitual, estamos afeitos, estamos acostumados a eses símbolos de estatus que representa o tractor, a industrialización, toda a cuestión, bueno, que todo o mundo sabe dos últimos 50, 100 anos nas nosas áreas rurais de Galicia ou de Portugal, digamos que a modernidade chegou un pouco máis tarde. Mais sí que é certo que en moitas partes do mundo, fora deste capitalismo depredador voraz, a tracción animal continúa, aí non hai recuperación, é dicir, en moitísima, na maior parte do mundo, ou a alimentación da maior parte do mundo aínda depende de traballos vinculados coa tracción animal. É dicir, eso para, digo eu, non, un pouco para entendermos tamén que non é a cousa, que non se acaba o mundo en Paredes de Coura ou en Allariz, que hai moito máis mundo. Non, non hai. Há uma questão muito importante que nós temos que compreender, que é, os números valem o que valem, mas a FAOSTAT, que é, digamos, o braço estatístico da FAO, da Organização para a Alimentação e Agricultura das Nações Unidas, tem números. E os números que a FAO tem, diz que há mais ou menos no mundo, obviamente isto está muito relacionado com a forma como os governos relatam os seus números do seu rebanho animal para a FAO, mas falam mais ou menos de 60 milhões de cavalos no mundo, 50 milhões de burros e 10 milhões de híbridos, mulas do cruzamento. Dos quais mais de 90% destes animais estão em países naquilo que agora se chama o mundo maioritário, que já se chama o terceiro mundo, que já se chama o vias em desenvolvimento, enfim, os conceitos vão trocando. Ou seja, mais de 100 milhões dos equídeos do mundo estão nestes países e a grande maioria são utilizados como animais de trabalho. Ou seja, continua a ser uma força motriz muito importante. Curiosamente, nas nossas latitudes, obviamente numa escala muito mais pequena, eu acho que a tração animal já teve dias piores, no sentido que nos anos 70, nos anos 80, nos anos 60, em alguns países, de facto, a chegada do motor e aquela vida dura associada à agricultura sofreu um revés muito grande com a chegada da motorização e do que era o progresso. E a tração animal aí esteve praticamente condenada, ficou em nichos muito pequenos, sobretudo onde estes cavalos de tiro existem, na Europa, na Alemanha, na Bélgica, etc. Hoje, ainda que numa escala pequena, começa a ressurgir, e por isso é que a APTRAN é uma das associadas, uma das 25 associadas de uma federação europeia, que representa muita gente Na Europa, porque de facto há cada vez mais gente com interesse pela questão da não degradação do solo, porque as questões ambientais hoje, que foram também o outro lado da moeda que esta motorização e esta modernidade trouxe, um impacto ambiental brutal, hoje começa a haver uma consciência muito grande sobre isso e, como eu vos dizia, a tração animal surge como uma ferramenta muito interessante quando um agrónomo diz: eu gostava de produzir vinho não degradando o solo. Ora, a tração animal é uma opção. Eu gostava de fazer agricultura de pequena escala, tendo em conta, num modo de produção biológica ou de agricultura regenerativa, ou o que quer que seja. A tração animal começa a surgir como uma ferramenta muito útil e é assim também que nós a temos promovido, como uma opção válida para quem tem estas preocupações ambientais e sociais e humanas presentes. Joan, está aquí comigo Bernardo, que xa che escoita, que te quere saudar. Bos días, Joao. Hola, a ver, bos días, que tal? Entendo que tendes aí un, digamos, bueno, pois un traballo conxunto xa de anos, xa vos coñecedes, xa facedes cousas en común, evidentemente polo que nos estades contando, Agatrán, Aptrán, é dicir, tendes pois prácticamente unha notoriedade galaico-portuguesa nesta cuestión moi importante, João. Sim, é verdade. Sobretudo no trabalho, eu tenho trabalhado muito com o Bernardo e tenho trabalhado muito com o Rodrigo também. Ou seja, somos seis na equipa de trabalho. Sou eu, o Bernardo e o Rodrigo, a Lola, o Sabor e a Triguenha, que são os nossos companheiros de trabalho, e temos sido muito criteriosos também na seleção dos trabalhos que fazemos, ou seja, eu pelo meu passado, o Bernardo e o Rodrigo pelo passado deles, quando nos conhecemos já como adultos, feitos e direitos, damos conta que temos de facto muitos interesses e muitas preocupações comuns. Da forma como o mundo está, da forma como tratamos o nosso meio, etc, etc. E esta tração animal surgiu, na verdade, como um ponto de união. A APTRAN, nos últimos anos, tem feito muita formação. O Bernardo e o Rodrigo já tinha começado a ter alguma formação por conta própria, o Bernardo começou sobretudo a frequentar os nossos cursos e foi daquelas pessoas que sem dúvida se destacou e que notamos claramente que queria ir a mais e que queria aprender, e depois foi um processo mais ou menos natural. A APTRAN continua a ser contactada por universidades, por municípios, por empresas privadas e funciona, na verdade, como um centro agrupador dos associados que têm vontade de prestar serviços e, nesta dinâmica, pois, formamos uma pequena equipa, cada um de nós como profissionais independentes, que prestam serviço, um serviço que tem que ser obviamente de qualidade, um serviço que tem que ser profissional e que tem que haver um garante de que quando assumimos perante um município ou perante uma universidade num projeto O último trabalho que nós fizemos em conjunto, os três, foi no Parque Nacional da Peneda Gerês, em Portugal, ou seja, do lado português do Xurês, reserva da biosfera, reserva biogenética, uma zona de proteção integral, e os promotores de um projeto LIFE, que visa melhorar o habitat do lobo para as suas presas naturais, compreenderam que não tinha sentido ter um projeto de conservação e depois utilizar maquinaria pesada. E fomos nós chamados, ou seja, tem sido um trabalho de equipa, chegamos a um nível de coordenação e de entendimento entre nós que é muito difícil de melhorar, porque de facto conseguimos chegar a um nível de entendimento muito, muito, muito bom, cada um de nós com os animais que trabalhamos, mas entre nós também, o que é fundamental, e isso de facto nota-se depois na qualidade do trabalho que se consegue apresentar e na forma como desfrutamos do trabalho, que isso também é muito importante, ou seja, cada vez que vamos ao monte em conjunto, de facto, passamos um bom bocado, suamos muito, vimos com algumas nódoas negras, mas de facto temos tido muitas histórias para contar e muitos trabalhos bonitos para apresentar. O traballo na vide, aínda na viña, aínda é máis habitual noutras zonas da península como Ribera do Duero, como a Rioja, como Cataluña, ou João, xa aquí no noso espazo arriba, aí abaixo do Miño, co potencial tamén que ten a viña do lado galego, do lado portugués, xa comeza a haber movementos tamén de importancia, digo, para mirar, bueno, para ollarmos un pouco de frente tamén a eses outros lugares. Começa a haver um interesse, sobretudo por parte de quem se dedica a cuidar do solo, a cuidar da vinha, e a vinha e o vinho têm uma particularidade muito interessante. É que se cuidarmos bem o solo, cuidarmos bem as plantas e cuidarmos bem as uvas, vamos no caminho certo para ter um vinho de qualidade. E aqui é onde, de facto, a tração animal se pode destacar. Não quando pensamos em quantidade, porque, na verdade, quando falamos em quantidade, quantidade e qualidade normalmente não vão de mão dada, mas naqueles casos concretos onde, de facto, um enólogo, um projeto específico, que tem uma filosofia por detrás, que entende que cuidar do solo, cuidar do meio, vai permitir qualidade no produto. E isso no mundo do vinho pode significar preços muito, muito fora do que é o vinho normal, é onde de facto tem surgido. Há exemplos muito claros na Rioja Alavesa, na Catalunha, em França, enfim, zonas vitícolas potentíssimas em França que de facto estão a utilizar a tração animal. Continua a haver ainda algumas zonas onde a tração animal tradicional continua a estar presente. O Douro Vinheteiro, que é património da humanidade em Portugal, continua a haver muitas quintas, sobretudo nas vinhas velhas, ou seja, aqueles proprietários que resistiram à modernização e não arrancaram as vinhas velhas e mantiveram os marcos de plantação estreitos, hoje continuam a utilizar a tração animal, mas de facto é das áreas onde nós temos mais contacto na associação de proprietários a quererem procurar prestadores de serviço. E esse passa a ser o grande desafio, que é prestadores de serviço com capacidade de mover animais, mover ferramentas. As janelas de oportunidade do ponto de vista do sazão, do estado do solo para poder trabalhar é pequeno, ou seja, mas também as quintas e os proprietários não querem ter um animal como parte da adega ou da quinta, querem procurar prestadores de serviços. Uhum. E isso é onde a coisa às vezes pode prender um pouco, mas tem surgido, de facto. Nos últimos anos, sobretudo em Espanha, surgiu um grupo de 10, 15 pessoas, eu diria, prestadores de serviço, sobretudo na zona norte da península, com animais muito potentes, formados também pela APTRAN, em colaboração com formadores espanhóis, que de facto vieram dar um empurrão grande a esta tração animal. Continua a ser um nicho, somos poucos, é verdade, mas eu acho que o pior, sem dúvida, já pasou. Falas agora do Alto Douro viñateiro, falando un pouco de viño, claro, venme á cabeza que non é o mesmo para un animal nin para a xente, non? Que está aí a traballar a viticultura heroica no Alto Douro viñateiro ou na propia Ribeira Sacra, aquí do lado do Sil galego, non é o mesmo uns traballos nesas zonas que nunhas zonas, digamos, máis calmiñas, máis suaves a nivel de orografía, como pode ser como poden ser outras zonas do Miño ou zonas de Albariño tamén do lado galego ou a propia Rioja, que é bastante chaira, bastante plana, non? É dicir, non é o mesmo un traballo que o outro. Claro, sem dúvida. Mas aí é onde faz falta, para quem nos está a ouvir, pôr o ênfase também que a tração animal é uma ferramenta de trabalho. Ou seja, tem que ser o gestor daquela parcela, tem que ser a pessoa que vive naquele território, que conhece qual é a operação necessária naquele momento, que tem que ser feita ao solo. E, por exemplo, que quando falamos hoje de agricultura regenerativa, a mobilização do solo praticamente não se coloca. Mobilizações mínimas, a introdução de adubos verdes, etc, etc. Ou seja, o que é preciso ter presente é que os trabalhos do solo que vão ser feitos numa parcela inclinada da zona, por exemplo, das Médulas del Bierzo, não é o mesmo trabalho que vai ser feito nas margens do Rio Minho, numa vinha de Alvarinho, plantada recentemente, com 3 ou 4 hectares e com os corredores de 100 a 200 metros. Ou seja, mas aí é onde também o trabalho que tem sido feito no desenvolvimento de ferramentas específicas tem muito que se lhe diga, porque na verdade nós pomos com a tração animal a força motriz. O que vai entre o animal e nós é a ferramenta que vai desenvolver esse trabalho que a pessoa responsável pela vinha ou pela horta vai requerer naquele momento. E depois atrás está, obviamente, a habilidade de quem leva a esteva na mão e que tem que conseguir ao mesmo tempo controlar comunicar com o cavalo e controlar a ferramenta, non? Uh -huh. Gustaríame preguntarlle a Bernardo tamén, agora que non nos escoita ninguén, que é o mellor de todos estes anos cooperando, colaborando a un e outro lado da raia, tamén aí con João nesta Aptran, que é o mellor de traballar así con este tipo de asociacións, como ve un pouquiño, como ves, Bernardo, tamén os próximos anos para seguir un pouco evolucionando? A ver, para min o máis destacable o que máis me atraxo deste mundo foi sobre todo a comunicación cos animais. Esa comunicación, ese traballo en equipo que se establece con eles, para min foi un cambio de mentalidade, sobre todo eso, que os humanos, o que comentaba Joao, que tendemos a ter sempre razón. Pois cos animales aprendín a escoitar máis, a fixarme máis, porque moitas veces estaba confundido. Outra cousa que saquei moito de proveito foi o grupo de xente que nos coñecemos e que traballamos xuntos, e de animais, porque foi a oportunidade, foi o nexo de unión. Cara ao futuro, a ver, eu isto empezábamos como a nivel proxecto persoal, solo pensaba pois para a miña horta, para as miñas terras, despois veu un pouco dar o salto e empezar ca profesionalización, e cada día creo que estou máis convencido de que vou polo camiño correcto, tamén vista a situación que temos tanto a nivel nacional como internacional, porque temos unha situación dun medio ambiente moi tocado, moi castigado por as prácticas que estábamos levando a cabo, e isto é unha alternativa tamén á transición enerxética esa que estamos buscando tanto en Europa como no mundo, ou como alternativa a esos combustibles fósiles, que foi o que nos diu esta ilusión de 50, 60 anos de cambio, pero que realmente non nos axudou moito, de feito todo o contrario, empobrecimos as terras, incluso perdimos a nosa capacidade, incluso a soberanía alimentaria do noso país. Por eso eu creo que futuro hai, o que pasa é que temos que facer hai moito traballo polo medio, non somos poucos, animales igual ou peor, entonces hai moito traballo por facer, pero bueno. Como está o apoio aí, vos que tendes un estado detrás, que son así moi rimbombante a cousa, moi forte. Como está a cousa do lado portugués ca legislación, João, co apoio, cas subvencións, un pouquiño ca visibilización, que é o que pretendemos aquí evidentemente. Como está a tracción animal en Portugal, a nivel público e de legislación, cando vemos que hai lugares como Luxemburgo onde xa os montes por legislación comezan a precisar de tracción animal como tal? Vedes que co Estado ou digamos a Comisión de Desenvolvemento do Norte neste caso, bueno, un pouco as cámaras que é tan importante pois digamos o poder da Cámara, o poder do municipio aí en Portugal, vedes que hai implicación, que hai vontade, João, ou as cousas están máis paradas de como quixérades? A ver, depende do município e há sem dúvida vontade, e alguns exemplos são sem dúvida exemplares, desculpando a redundância. Do ponto de vista da legislação, não há nada que proíba a utilização do animal. Há uma lei nacional sobre o bem-estar animal e que nós somos os primeiros a querer que seja cumprida. Não por obrigação, mas obviamente, porque acreditamos que o bem-estar animal é parte integrante do trabalho que fazemos. Esse é o primeiro ponto. Depois, a APTRAN, por exemplo, é sócia fundadora de um projeto que se chama Laboratório Rural. É um projeto do município de Paredes de Coura que utiliza, funciona como um guarda-chuva e utiliza a paisagem protegida do Corno de Bico, aqui em Paredes de Coura, como um grande laboratório ao ar livre. A Universidade de Vigo faz parte, temos universidades portuguesas, temos universidades espanholas, temos ONGs, e aqui, por exemplo, mais do que a obrigatoriedade que a lei possa dar, é a vontade política, e por isso é que eu digo que Paredes de Coura é muito bom exemplo, é a vontade política de quem está à frente dos desígnios do município de dizer não faz sentido que eu esteja a gerir uma paisagem protegida e utilizar maquinaria pesada. E então, por decisão deles, sem que o espaço poderia ser perfeitamente gerido por máquinas, ou seja, não estamos a falar de uma necessidade extrema de dizer não há forma nenhuma de aceder com maquinaria àquele sítio. É muito mais do que isso. É, apesar de poder ser gerida pelos métodos convencionais, neste sítio que há que preservar e que há que proteger e que há que conservar, que é uma turfeira, vamos utilizar tração animal. Ou seja, há de facto municípios, como o de Paredes de Coura, que entendem que esta, mais uma vez, é uma ferramenta muito útil na gestão e na conservação. Temos tido projetos muito interessantes e conversações muito interessantes, por exemplo, com as entidades responsáveis pela gestão das galerias ripícolas. Tivemos um trabalho agendado que depois, infelizmente, por questões meteorológicas não pôde ser feito, mas essa é outra das grandes áreas, não é? Ou seja, as margens dos nossos rios são zonas cheias de vida e são zonas muito, muito, muito delicadas. E há hoje muitas intervenções a serem feitas em muitos dos nossos rios, tanto em Portugal como em Espanha. A Galiza tem exemplos também muito, muito bons, E, sem dúvida, a entrada da tração animal, pela sua capacidade de manobrabilidade, eficácia no trabalho e muito pouco impacto sobre o meio, tem sido a opção escolhida. Ou seja, de facto, a coisa vai avançando. O próprio projeto que fizemos no Parque Nacional da Peneda Gerês, o ICNF, o Instituto de Conservação da Natureza, era um dos promotores, e estiveram connosco lá os diretores e os responsáveis e viram o potencial da tração animal, mas de facto isto é um processo lento, até porque os próprios processos de decisão dentro do que é a esfera pública é um processo normalmente lento. Mas como vos disse, temos bons exemplos e temos tido a sorte de trabalhar com estes municípios e com estas entidades que entendem o potencial da tração animal. Uh -huh. A última por miña parte, João, lendo un pouco sobre a temática, sí que é interesante tamén, bueno, é todo moi interesante, porque cando non sabes de algo, todo o que aprendes é maravilla, é encher a mente de conceptos novos. Que posibilidades hai tamén atrás da tracción animal no panorama urbano? Isto é ciencia ficción? É dicir, falarmos de intervencións en xardís, recollida de lixo en cascos en centros históricos, certos traballos, pois bueno, na típica vila galega ou portuguesa, aí a medio camiño entre o rural e o urbano, podemos falar da propia Paredes, podemos falar de Allariz, podemos falar mesmo tamén de cidades xa de máis poboación. Hai opcións tamén de entrar aí en certos servicios urbanos ou a tracción animal está ligada acima de todo ao monte? Ben, a tracción animal está naturalmente traducida ao rural, naturalmente unida ao rural. Agora, há sem dúvida exemplos um pouco por toda a Europa, onde a tração animal foi utilizada, mais uma vez, como ferramenta de gestão para a manutenção de parques, a recolha de resíduos, de reciclagem, digamos assim, em zonas urbanas. Agora, obviamente, voltamos ao mesmo, que é quem normalmente tem que estar responsável por esses serviços são municípios, e os funcionários normalmente é um extra, porque não é o mesmo, entendemos que não é o mesmo chegar às 4 da tarde e desligar o camião e encostá-lo no estaleiro do município, ou ter que às 4 da tarde ainda tomar conta dos animais. Ou seja, em alguns sítios onde isso ainda acontece, na verdade são empresas que prestam serviços e que fazem esse trabalho para o município. Agora, também é muito importante levantar aqui uma questão que é, nós temos potência limitada quando trabalhamos com animais e muitas vezes, sobretudo nas nossas orografias, os cascos antigos são zonas normalmente com inclinação importante e com calçadas antigas, ou seja, as condições de trabalho podem não ser as melhores para os animais. Imaginem o que seria num casco antigo de uma qualquer vila do Alto Minho, com encostas acentuadas, com calçada, com pedra, termos os animais a trabalhar nessas condições. Não quer dizer que não possa ser feito, e há muitos, sobretudo na manutenção dos jardins, quando fazem as podas, quando recolhem folhas, quando plantam, quando aí, sem dúvida nenhuma, há muito potencial, e aí abre uma janela de oportunidades para aqueles animais de menor porte, porque na verdade, se um funcionário vai andar com um carrinho de mão a distribuir ou a recolher ramos, imaginem o que podia ser um burro mirandês ou um burro farinheiro com um pequeno carrinho adaptado a poder fazer esse trabalho. Abre, porque depois também nós estamos a trabalhar com animais a ardener, exatamente porque são animais grandes e têm dentro da sua potência limitada, estão dentro dos mais potentes para o trabalho que nós fazemos. Ou seja, procurar estas janelas de oportunidade para os animais mais pequenos, que são normalmente as nossas raças autóctones da península, e foram selecionadas assim pelo que era a disponibilidade alimentar ao longo do ano, pode ser sem dúvida um trabalho muito interessante. Nós, desde a APTRAN, e o trabalho que temos feito tem-se centrado sobretudo no trabalho agrícola ou agroflorestal. Porque também o tempo é limitado e é aí que temos posto o nosso ênfase. Temos tamén a Marcos connosco, un compañeiro e amigo. Non sei se algún dos dous, Bernardo ou Marcos, lle queredes preguntar algunha cousa máis. Eu entendo que Bernardo falas con João moitas veces e che fai un pouco bizarro isto de lanzarlle preguntas, non? Marcos. Eu a verdade é que máis que preguntar teño que lle agradecer, porque eu a miña época de traballar cos animais foi na infancia e na xuventud. Fíxome recordar ahora, que nunca o olvidei realmente, pero volveume facer recordar a unión que tiña ca miña vaca de tiro, porque como tuve que aprender a usala, non é só pedirlle traballar. É o que tamén dixo Bernardo, é que os animales hai que entendelos. E seino, aparte, Bernardo ten un burro que non lle gusta ter a nadie detrás, ten que ser sempre o último, entonces esa conexión que realmente hai xente que paga por tela. E nós, cando vives nese mundo, disfrútala, e solo te das conta eso, igual que cando falta animal para traballar, sempre che queda ese recordo dese animal que traballou contigo, é o que dicides vós, sodes seis, non sodes tres. Claro, Joan deixou ben claro, xa cando estaba comezando a falar, Joan dixeche, somos seis, Joan, Bernardo, Rodrigo, e ao mesmo nivel tamén Sabor, Lola e Trigueña. Sí. Sí. Esa unión, Joan, que ten de especial? Tem tudo, na verdade, tem tudo porque realmente é descobrir, é o aspecto que o Bernardo dizia, quando conseguimos desenvolver a nossa comunicação não verbal e conseguimos, aquilo no fim quase se torna um baile, não é? Porque eu com a minha linguagem corporal, a Lola entende-me e sabe o que eu peço, e eu leio a linguagem corporal dela e entendo perfeitamente o que ela necessita, e na verdade consegue-se criar um vínculo que é absolutamente extraordinário. E eu gostava de pegar no que o Marcos disse, porque de facto é muito curioso, porque hoje, à distância desses anos da infância, as pessoas guardam a alegria que tinham de trabalhar com os animais, mas a verdade é que a tração animal sofreu um declínio muito grande também, porque houve uma época em que essa tração animal era uma vida muito dura, era uma imagem clara do campo, e houve uma altura, sobretudo quando se começou a democratizar o acesso à educação, etc, etc, muitas das pessoas do campo não queriam essa vida para os filhos. E é verdade que hoje é uma recordação, mas é muito curioso, nós fizemos um encontro transfronteiriço em 2014, era uma das atividades que nós fazíamos de forma regular, quando a associação tinha mais atividade no Nordeste, na zona raiana com Zamora, e houve um agricultor dos seus 80 anos, estávamos na aldeia, tínhamos 50 pessoas num encontro transfronteiriço, demos-lhe o palco a esses agricultores, eles mostraram-nos os burros, os arados, como faziam, e esse agricultor um dia chegou ao pé de mim e disse-me: resulta-me muito curioso como o mesmo arado que mandou os meus filhos para fora da aldeia, hoje traz gente à aldeia. E é sem dúvida uma visão muito interessante, não é? Porque de facto os filhos não queriam ser agricultores, claro. Os filhos não queriam andar, as vacas não queriam andar atrás do arado. E foi esse mesmo arado que os mandou para a cidade. E hoje, numa aldeia completamente abandonada do Nordeste transmontano, onde vivem 10 velhotes, de repente multiplicamos por 5 a população, porque veio gente de fora ver o mesmo arado que tinha mandado os filhos para fora. E obviamente há também essa linha de trabalho, não é? De desmistificar esta imagem que ainda está muito presente no nosso rural, dessa vida dura. E não sejamos românticos. Passar um dia no monte, ou passar um dia na vinha, ou passar um dia na horta com os animais, é fisicamente muito exigente. É mentalmente muito libertador, mas é fisicamente muito, muito intenso. Claro. E sobretudo o trabalho no monte, quando acontecem acidentes no monte, na horta o pior que pode acontecer é as batatas serem arrancadas, mas no monte, quando o tronco roda no sentido contrário, os acidentes podem ser um bocadinho piores. Non sei, Bernardo, si queres algo máis para Joan. No, pouco máis que engadir nada, darlle as gracias, porque, como sempre digo, os meus mestres son Joao e Sabor, porque son os que me ensinaron e os que me siguen ensinando día a día, e pouco máis, a verdade. Joan, unha última cousiña. Para cando, non sei se che parece oportuna a cuestión, eu lánzoche igual. Para cando un centro de formación galaico-portugués ou un centro de interpretación, evidentemente isto non che corresponde a ti, mais veslle posibilidades nesta parcería, nesta asociación a un lado e outro da raia tan interesante? Hai posibilidades dese centro de formación ou de interpretación galaico-portugués de tracción animal? O centro de formação não existe fisicamente, mas já existe há muitos anos, através do trabalho que a associação tem feito. Eu diria que nós fazemos formações desde 2013 e tivemos sempre um núcleo muito grande de participantes galegos. E, na verdade, a Galiza continua a ser um sítio onde há muita gente a trabalhar com a tração animal. Há um grupo de WhatsApp que tem muita gente também, ou seja, esse centro de formação, não sendo um centro físico, não são quatro paredes, mas essa vontade de organizar atividades, a APTRAN já organizou atividades na Galiza, a Galiza já organizou atividades em colaboração com Portugal aqui e aí, já tivemos formadores galegos, nós já fomos dar formação à Galiza, Em 2026 estamos a pensar um curso em abril no norte da Galiza, porque fomos convidados para fazer um curso lá. Vai haver também um curso em Portugal, ou seja, a formação existe. E a melhor forma de interpretar algo é com ela viva. Os museus são obviamente muito importantes, mas não faz sentido, ou faz menos sentido ter um centro de interpretação de algo que realmente ainda está a acontecer e vai a mais. Ou seja, a melhor forma das pessoas aprenderem é participarem nos cursos e depois porem em prática, mais do que verem uma coisa estática. Pois João Brandao Rodríguez, aí desde Paredes de Coura, presidente da APTRAN, da Asociación Portuguesa de Tracción Animal, encantounos a túa presenza no Galiportus, disfrutamos e aprendemos moito sobre tracción animal. Obrigadísimo, João, e ata a próxima. A vós, un abrazo e un bon día. Chao, chao. Fantástico, estábamos comentando aquí os minutos, digo, fantásticos minutos con João Brandão, aquí moi amigo e compañeiro de faena de Bernardo. Estábamos falando tamén un pouco off the record, Bernardo Marcos, Marcos Bernardo, sobre a importancia que ten o animal para a persoa e a persoa para o animal, non? Sobre todo cando vemos esa xenética sempre orientada para a carne, e agora estas necesidades tamén de, bueno, pois un pouco de que o animal traballe contigo, co que iso implica. Claro, a ver, nós estamos aquí gracias tamén a esa forza animal que nos acompañou no noso camiño. É o que falábamos, o tema da mecanización e todo eso son os últimos anos, pero gracias aos animais chegamos hasta aquí. E tamén gracias ao traballo que fixemos cos animais á hora de seleccionalos, o que comentaba un pouco o Joao. Pero a gran maioría destas razas non son razas salvaxes. Ahora, estas razas, se non existe traballo para elas, acabarían desaparecendo ou quedándose algunhas simplemente para carne, sin mirar para a súa constitución, nin mirar outros aspectos. Entonces, para que estas razas teñan futuro, e para incluso que nós teñamos un futuro máis sostible, necesitamos seguir coidándonos e traballando con elas. É curioso, Marcos, non? Como comentaba João, a cuestión de esa xentiña do interior, non? De que como viron marchar a toda a xente e como ven agora volvendo a moitos dos fillos e netos, ou algúns deles, evidentemente non moitos, recuperando ese traballo do campo. Claro, xa non son os anos 60 nin 70, é outra modalidade, mas sí que é certo que hai moitísimas oportunidades. Sí, estamos vendo unha nova xeración. A min xa non me vai tocar, xa me vai coller maior, por desgracia, porque a min fixéronme desertar do arao. A nós colleunos a crisis do leite, despois o das vacas locas, ahora vainos coller Mercosur. Rezo moito por esta xente que leva peleado estes días, inda que non rezo. Pero sí, acórdome moito dos problemas do campo, e os problemas do campo aquí en Galiza. Aparte eso, ao eliminar os animales, a pasarnos a uns tractores que en moitos casos non necesitaba explotación, porque había explotacións moi pequenas cun tractor que simplemente foi máis gasto que a ganancia. Ahora de vez en cuando aparece por aí un pascualín perdido. Pero sí que foi un retroceso. E despois foi un retroceso cultural. Igual que tú ves outros países de Europa, como Suiza, que teñen o seu día do labrego, que sacan as súas xungadas de vacas adornadas, que as siguen tendo, que se ven obligadas a telas, porque tamén as súas ladeiras, a súa forma de traballar tamén non é tan agresiva como noutros países. O estatus que ten o agricultor en Francia. Que ves os tractores reventando París. Sí. Sí, e aquí pedimos permisos. Non estou de acuerdo cunha violencia excesiva, pero está claro que as protestas sin ruido non son protestas, claro, porque non che fan caso. É tal así que mirai do tempo que levan aí, e ao final votouse sí, desde España pa Mercosur. É unha situación moi difícil pa moitas familias. E temos que buscar, sobre todo o que di Bernardo, a nosa autonomía alimentaria. Igual que eso, teñen noutros países. Suiza é outro exemplo, eu é un exemplo que teñen a agricultura moi por diante, cun estado moi subvencionado a todos os sentidos no campo, a perdas, non a ganancias, a perdas, pero sobre todo a perdas para manter un sistema de autosuficiencia e un sistema cultural. Que ao final, nós en Galiza, que somos a terra das mil culturas, as mil culturas son porque hai moitos pueblos, moitas parroquias e había moita xente. Ao desaparecer o agro, os animales, ao desaparecer todo, desaparece a cultura. E a nosa cultura é de campo, é de animales criados, é de animales que lle pos nome, é de animales que se rompen o lombo contigo, é de animales que tes que entender. E é unha pena o noso abandono cultural e o noso abandono co propio mundo que nos rodeou. Nós que somos de Ourense vémolo máis. Sí. Sobre todo pertenecemos á zona de Ourense, non é profunda, é Ourense abandonada. Malas instalacións, non hai plantacións, 90% do territorio forestal, non hai animales, non hai tractoristas. Realmente estamos nunha situación moi crítica. Sí, foi ese éxodo tamén hacia o urbano e hacia a industria, e ao final eso tamén chegou un momento que se infravalorou todo o mundo rural e incluso eso, hasta a produción de alimentos. Pero claro, ahora estamos nunha situación que quizás haxa que revertir, e quizáis xa está revertíndose. Cada vez hai máis xente que mira cara ao rural outra vez, hai un movimento neorrural que está volvendo, pero claro, falta moitísimo por facer, non temos nin relevo xeneracional, as infraestructuras están prácticamente abandonadas e hai moitísimo traballo por facer e por recuperar. Pero bueno, parece que volve a arrancar, e parece que a tendencia non nos vai quedar outra que ir por aí. Gustaríame antes de acabar tamén escoitarmos outra voz. Temos por aquí a José Luis Mateo, que falaba nunha entrevista da recuperación da tracción animal para os traballos vitícolas aí na denominación de orixe de Monterrei. Escoitamos o que decía tamén José Luis Mateo. Antes non había tracción mecánica e se utilizaba tracción animal, que era a forma de traballar o campo desde a época dos romanos. Entón, máis tradicional que isto non hai. O que pasa que agora pois, se perdeu porque non hai xente que traballe con este tipo de caballerías, con animales, e sobre todo por o esforzo que require manter unha caballería, e tampouco hai moita xente que queira utilizala de momento, non? Porque non é moi accesible. É o menos dentro da agresión que é unha viña ao medio ambiente, tú implantas unha viña en un ambiente que non é o natural, por dentro deso, pois si é o máis respetuoso con todo. Aparte que non compacta a terra, é un mecanismo fantástico para traballar a terra. En realidade que ten, todos son ventaxas. Si é verdade que neste momento non é a mellor época pa facer este tipo de labores, o que pasa que, bueno, eu cuando consigues que che veñan aquí, porque esta non é fácil conseguir estas caballerías, a función que fai, pois, romper un pouquiño da estrutura superficial da terra, limpiar as malas ervas, meter oxígeno, facer que sea un pouquiño máis permeable aos rocíos, a auga que pode caer a partir de ahora, e despois pois basicamente estruturar e ventilación da terra. Oh, normalmente se traballaba con machos ou mulas. Machos son, bueno, é toda a mesma familia, pero son matices, non? Tamén se utilizaba en zonas donde había máis ladeira, as plantacións en ladeira con burro, era o máis tradicional. Si ten que seguir traballando na viña, a deixan aquí, si non, si se ten que desplazar a outro sitio, pero sempre queda en un entorno natural se lle pon un pastor eléctrico, un sitio que non haxa moito ruido pa que non se moleste o animal e nada máis. Máis respetuoso po medio ambiente que isto non hai, e aparte que é unha fonte que genera traballo, que é outra forma de medio de vida que se pode instaurar nas zonas rurales donde non hai moitas alternativas, pois esta é unha alternativa fantástica, non? Moi ben, xa estamos acabando este programón que nos está prestando tanto sobre tracción animal, sobre unha cuestión que tanto une tamén a Galicia e a Portugal, como escoitastes con Bernardo, con João e aquí as achegas tamén de Marcos. Bernardo, escóitaseme ocúrreseme unha última ou unha das últimas, porque nunca se pode desbotar que apareza unha ultimísima. Que pasa cos usos turísticos? Falaches antes das burrandainas, como está a cuestión aí a medio camiño entre ese benestar animal, o que significa o turismo? Evidentemente aquí non falamos de turismo de masas, mais é tamén uso turístico, explotación sobre ese animal, bueno, ou darlle ese uso lúdico. Como equilibramos a cuestión neste punto? A ver, cada vez está collendo máis peso tamén porque o turismo parece que vai un pouco hacia ese mundo máis verde, porque ao final a todos nos gusta ir ao campo, estar en contacto cos animais, entonces ao final pois a experiencia, por exemplo, co tema dos burros é algo que gusta. Incluso montar a cabalo, rutas, cada vez hai máis rutas de hípica, hai máis burrandainas no camiño de Santiago, pero claro, todo eso era o que comentaba Joao, hai que estar moi atento aos animais e ser moi consciente do que vas facer, por donde vas estar, as noites donde se van a poder aloxar os animais. Por exemplo, na ruta de Santiago, se vas a botar varios días, tes que facer unha planificación. Sí que hai un sector que ten moito ou está abrindo o mercado, pero que hai que ter moito ollo porque ao final é o que falamos, traballamos con seres vivos. E claro, para o ser humano, a ver, é o que comentaba eu antes, para min xa foi como un plus ese contacto cos animais, é algo que, por exemplo, cos nenos, nas burrandainas os nenos disfrutan moitísimo, non por subirse no animal, senón simplemente por estar en contacto con el, por poderlo acariciar, por poderlo levar, e se fai falta, pois poderse subir encima do animal. E eso danos a todos, pois eso, hasta incluso unha salud psíquica, pero claro, sempre tendo en conta o animal non podemos esquecernos deles, que non son máquinas, non é unha bicicleta, non é un é un ser sintiente que ao final vai ter que aloxarse coma nós, que temos que mirar por el, se está ben calzado, se está ben arreado, igual que nós que levamos unha roupa técnica, pois o mismo cos animais. E tamén axuda a ver que non que sí que existe un benestar animal, que os animales fan a gusto. Eles están te esperando, nós, por exemplo, adaptamos incluso as xornadas laborais, podemos a veces 8 horas, pero a veces traballamos 5, un pouco según o que nos dicen os animais. E o mismo para eso, o animal ten que pedircho. Cando nos levantamos a mañá, os animais están pegados porque saben que é hora de traballar e xa están alí esperando para que os arreemos. Non nos vamos a buscar e os levamos obligados. Pois o mismo no ámbito do turismo ou na agricultura forestal ou onde sexa. Sempre hai que ter ese prisma completo. Falaba Xoán tamén, ou preguntábamos a Xoán sobre a cuestión administrativa pública do lado portugués, da importancia do municipio, do caso particular de Paredes de Coura, do lado voso, si é que se pode decir aquí, noso e voso, porque é unha parcería, é un traballo colaborativo total a un e outro lado, galaico portugués absoluto, mas, bueno, evidentemente as administracións son as que son. Tocaste xa na porta de medio rural de algunha maneira sí. para intentar propostas, reactivar, sair adiante con cuestións interesantes? A ver, deste lado da raia, como quen di, hasta ahora parecía que había menos interés. En Portugal sí que estaban prestando moita máis atención, incluso en outros países de Europa moitísimo máis. Pero aquí sí que parece que costou arrancar. Ahora sí estamos empezando a traballar máis aquí parece que a administración quere poñer un pouquiño máis interese, pero todavía queda moito. Nos concellos prácticamente non hai un interés, ou máis que interese, descoñecemento, e por parte da administración sí que empeza a haber un pouquiño máis. Pois, por exemplo, na xestión do Parque do Xurés xa se contempla o uso da tracción animal como prioritaria. Claro. Bueno, e aparte os fondos europeos moitas veces este tipo de servicios e de traballos están moi valorados. Entonces, pouco a pouco a administración, pero parece que vai un pouco a remolque. Hai que tirar un pouco deles. Aquí Do outro lado da raia estase un pouco mellor. Un pouco mellor. Aquí a clave son as diputacións, Marcos. Ojalá fora só a clave as diputacións eu penso que sigue sendo máis a sociedade, máis o cambio de paradigma, a forma de traballar, yo abandono dunhas técnicas de traballo que noutro lado funcionan. Como o veciño ten un pascualín, eu quero outro moitas veces. Non penso que ao mellor solo ca vaca que tiña se me chegaba. Entonces eso. Como todo na nosa terra, difícil solución. Ojalá, porque sobre todo para que non desapareza unha forma de vida, unhas razas de animais que se non traballan non existen, por desgracia. Por moita desgracia, e oxalá se poida facer un reservorio xenético ou un reservorio de razas, oxalá nos demos conta de que a variedade dos animais e a súa utilidade é o que nos fai ricos aos seres humanos para podernos defender, que domar os animales non nos levou 4 días. Sí. Tal cual. Foi unha evolución de miles de anos. E despois, ahora topámonos encima eso, que sabemos que hai empatía co animal. Claro. Que a xente sempre tuvo, pero parecía que non contaba. Eso. Falades da importancia do un pouco de continuar aí con esta xenética, con estes animais estaban, como comentabas, Bernardo, xa esperando para traballar, xa están aí nesa dinámica. Moitas destas razas, si non teñen este traballo, pois acaban por finiquitar. E vénseme á cabeza unha polémica que non toca a estas alturas de programa meterse en moitas máis polémicas, mas sí que é certo que moitos dos que andan cos touros á volta, digamos, na fórmula española de el toreo de la plaza, pois din tamén, oi, si este animal non tourea, acaba por desaparecer o touro de Lidia. O que pasa que penso eu, non sei que che parece aquí a miña divagación. Sí, pero bueno. Unha cousa é Sabor ou Lola facendo ese traballo de tracción animal e outra cousa é ese touro na praza que acaba morrendo. Non teñe nada que ver. Os fines son totalmente distintos. De feito aquí eso non é un medio animal, tamén é un fin para nós. Eso, non estamos nunca plantexándonos a morte, nin, de feito todo o contrario, eu creo que miro máis por o cabalo que por min se me levo un golpe. Podo decir que levo bastantes máis golpes que os cabalos, porque ao final vou bastante máis atento a el. E sei que ao final, se el non está ben, se está sufrindo todo eso, eu non vou, mañá vou traballar peor ou se cadra non podo traballar. Pois cun toro de lidia, a ver, eu non dese mundo non sei, pero nin estou, pero creo que dá un pouco igual. Tú mañá vas a estar con outro animal e simplemente, aparte que é un tema de ocio ou cultura, se queres, pero outro estamos falando de salir adiante no día a día e quizáis nun futuro cobre todavía máis importancia. Que anos Pero que non é comparable para nada. Que anos teñen? É dicir, eu non teño moita idea de vida cabalar. Que anos teñen Sabor ou Lola? Pois, Lola é a nai de Sabor, Lola ten 16 anos, Sabor ten 8 anos e Trigueña ten 15 anos. Normalmente empézase a traballar con eles a partir dos 4 anos ou 5, porque xa están conformados físicamente e poden traballar hasta os 20 anos tranquilamente. A partir de aí, bueno, eso despois dependendo de cada animal. A partir dos 20 anos xa, pois, eso, como nós, xa chega un momento que va reducindo ya a carga de traballo, non nos paras, pero bueno, chega un momento que son jubilados, pero no, por eso non se van sacrificar ni nada, van a vivir como reis simplemente o Hai seu que pasar ya pensión. Eso é. Moi ben, pois non sei se tendes algo máis para concluir. Foi un placer tervos aquí, aprendemos moitísimo, esperamos de que tamén que nos ouvise tamén que lle prestase tanto como a nós. Bernardo, non sei se queres algunha última cousiña. No, solo eso, darvos as gracias, sobre todo pola oportunidade tanto a Radio Allariz como a ti, Germán, e por poder disfrutar con Pateiro e con Joao outro tempo, e nada máis. Moitísimas gracias. Señor don Pateiro, graciñas. Pois moitas gracias a vos, sobre todo por ver que hai xente que sigue pensando que hai outro mundo, que aínda existe, é que existe, que o están facendo, joder. É que darlle unha voltiña, buscar, ao mellor vos que pensades meter un pouco neste mundo, eu que non estou, pero sí que lle daría unha voltiña. Calculaide que vos sai máis rentable ir rozar ou ter alguén que che roce, calculaide si pas cuatro viaxes que vas facer o ano che vale a pena ter un tractor, ou solo chamar o tractor un par de veces ao ano, calculaide que as sorpresas están aí. Moitas gracias, chicos. Outro rural é posible, claro que sí. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Allariz, 107.2 da FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Cuac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. Ah, e non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Moi ben, pois ata aquí este programa sobre tracción animal. Espero que vos gustase. Marchamos, vamos embora cun tema, un temazo dos nosos amigos que xa o vistes tamén por aquí polo Galiportus, eses Compañía Algazarra co seu Oi o burro. Chao, chao, obrigado.